nadie tiña as expectativas de que nos íbamos chegar tan lejos. Non confiamos ni que chegásemos a Final Four. Aquí estamos campeonas galegas. Ao principio da temporada tiñamos un equipo moi desigual, por decirlo de alguna forma, porque ninguén nos coñecíamos, xa que o equipo do ano pasado desfíxose, moita xente foise, non tiñamos xogadoras, conseguimos unir un equipo e agora estamos aquí, próximamente no Campeonato de España. Por lo tanto, máis mérito aínda esta victoria. De feito, falábamos o pasado venres co voso adestrador, con Luis, que nos comentaba que, bueno, que xa sería complicado gañar o primeiro partido contra o Básquet Coruña. Sí, elas tiñan un equipo moi forte, levaban traballando toda a temporada, tiñan moitas ansias de ganar e de xogar ben ao seu xogo, pero nós estivemos aquí, impoñemos ante elas, logramos levarnos a victoria. Xa gañando ese primeiro partido e conseguindo o pase ao Campeonato de España, hoxe, claro, había que ir a por todas. Tiñamos que ir a por todas, estábamos aquí na casa, moita afición animándonos, moi ilusionadas de xogar esta final, tiñamos moitas ansias de xogala porque ninguén se esperaba e tiñamos que pechar a boca a todo o mundo porque ninguén confiaba. Ainda así, o partido estivo realmente emocionante porque chegouse ao derradeiro cuarto empatadas, non? Sí, e foi un partido moi intenso, as outros equipos de Celta son moi boas, teñen moi bo equipo, as súas ligas de arriba son moi boas, traballan moito tamén elas, merecíanse a victoria tanto nós como elas, pero ao final engañámonos. E sobre todo aquí, diante do voso público, da vosa afición. Sí, o máis emocionante foi iso, que non deixaron de animarnos, sempre estiveron aí, habrá que agradecerse de alguna forma. Nada, moitísimas gracias por atendernos, enhoraboa por este título. Moitas grazas. Gracias a ti.